Queixería Carreiras empezou no ano 2006, fruto da unión de dous xóvenes que, unha vez rematados os seus estudos, pois un bon día deciden montar o seu propio negocio. Vendo que a denominación de orixe de San Simón pois estaba en auxe, pois dixemos, por que non? A elaboración do queixo de San Simón obrigatoriamente produces con leite da zona da Terra Chá. Todas as mañás, pois, previa descarga dunha cisterna, pois empezamos a elaboración. Unha elaboración non dista moito de outros procesos de outras queixerías. Facemos un pasteurizado, un coallado, moldeado, prensado e salado. A diferencia de outras queixerías, que neste caso é o afumado. O afumado é o toque fundamental que se lle dá ao noso produto, e despois a curación. En Galicia non habitúase a ver queixos curados, pero neste caso San Simón sí que é un queixo curado. No 2007 pois, conseguimos o selo de Galicia Calidade, sendo a primeira queixería en conseguir dito selo. Proporciónanos, a parte de toda a promoción que nos realizan, pois levar o que é o selo no noso produto por todos os lugares, é dicir, non só en Galicia, senón en España, e sobre todo a nosa aposta moi forte que estamos facendo hoxe en día é a exportación. Levar ese selo no que é no produto, na etiqueta do queixo, pois está nos dando moito valor.